a Renfe e Adif da súa mellora, a modificación dos seus horarios e o seu mantenimento. Para facer esa pregunta, ten a palabra a súa portavoz, a señora Fernández Rodríguez. Grazas, presidente. Bo día a todas e a todos. E, bueno, benvida. Bueno, hoxe o tema que traio aquí é a liña FEBE, que é o ferrocarril de vía estreita, que máis ou menos, bueno, é unha infraestructura ferroviaria que enlaza a cidade de Ferrol, non, na comarca de Ferrolterra, a zona de Ortegal e toda a Mariña, non, que a provincia, bueno, a zona norte da provincia de Lugo tamén, incluso hai algunha liña que chega a Oviedo e podes enlazar incluso para chegar ao País Vasco. De feito, os concellos polos que pasa, que son Ferrol, Narón, San Sadurniño, Moeche, Cerdido, Ortigueira, Mañón, Viveiro, Xove, Burela, Foz e Ribadeo. Bueno, non sei se decir que a liña FEBE é un rara avis, non, dentro dos ferrocarrís en Galiza, porque é a única vía que hai no territorio deste país. Comentar que, aparte de todos os problemas que padecemos todas as galegas e os galegos con respecto, non, a este sistema de transporte, se pode falar tamén, aparte da súa condición física, da súa condición, que se pode considerar tamén un tren de proximidade, sobre todo os destinos que están máis próximos á cidade departamental, donde hai máis frecuencias cos concellos de San Sadurniño, que está sobre uns 20 kilómetros da cidade de Ferrol, ou incluso, bueno, a vila de Ortigueira, que está a 53, inda que as frecuencias van baixando. A partir de Cerdido non se podería chamar bueno, tren de proximidade. Entón, nos últimos tempos, sobre todo a raíz de que FEBE queda integrado dentro de Adif Renfe no ano 2013, xa nos últimos tempos, antes de integrarse, se viña sufrindo pois unha baixada de frecuencias que se veñen agudizando unha vez que pase a integrarse dentro de Renfe. De feito, incluso as propias empregadas e empregados ven como hai un gran desleixo pola falta de inversións neste transporte. Isto sí se ve agudizado nos últimos tempos, digamos que estas premonicións se fixeron efectivas porque empezaron a baixar o número de frecuencias, sobre todo coas vilas máis próximas. Si decir que toda a zona de interior de Ferrolterra, Ortegal e a zona da Mariña é unha zona bastante embellecida, moitos concellos prácticamente é o único transporte público que teñen, incluso hai outros que poderían ter unha posibilidade de conexión, non, o que se chama transporte intermodal, que de momento non efectivo. E, bueno, e tamén comentar, bueno, que aparte da falta de inversión, bueno, nos últimos tempos eso, houve falta de frecuencias que veñen moitas veces motivadas porque falta personal, bueno, traballadores e traballadoras, non? Os propios empregados se van xubilando, faltan maquinistas, faltan revisores, faltan operarios, entón moitas veces os viaxeiros e viaxeiras se ven afectados e teñen que facer unha parte do viaxe ou a súa totalidade, pois teñen que habilitar autobuses, incluso teñen que habilitar taxis. Entón, eso sí que fai un gran trastoque porque unha liña que une concellos que están, bueno, están perdendo poboación, porque de feito non hai unha aposta do goberno galego por un gran problema que temos, non, que o rural, que cada vez está máis deshabitado, incluso moita xente nova que se despraza para poder estudar, pois ve incluso o problema que vai a ter que ir a trasladar a súa residencia a Ferrol, non, que a cidade, digamos, coa que ten máis frecuencia, incluso xente que se, bueno, que usa este medio de transporte para ir a traballar. Entón, houbo, pois, todos estes incidentes que estou comentando se agudizaron a finais do 2015, incluso a comezos deste ano, o que levou a que os alcaldes e algún alcaldesa de todos os concellos afectados tiveran que facer reunións urxentes, porque é un gran problema, porque non hai outra opción de transporte, non? Entón, bueno, se xuntaron, incluso, bueno, se chegaron un pouco a avaliar que medidas debían a tomar e consideran que é moi importante apostar por este tipo de transporte, xa digo que está do desleixo, e tal o desleixo que incluso nos últimos anos os temporais que padecemos, que, bueno, na zona norte se padece como moito máis, incluso nisiquera o que son as trincheiras da propia FEBE se chegaron a limpar. Isto que fixo, que, bueno, non se fai un mantemento das propias liñas,
y se reduce a velocidade. Incluso, bueno, hai cuestións de un rapaz que sale do Instituto de Ferrol e vai para a súa casa e un traxeto que son 32 kilómetros aproximadamente, pois ya leva 2 horas e pico, ¿no? Xa, para ver un pouco como está a cousa. Sí, sei, bueno, volvendo un pouco a Xuntanza, que se tomaron medidas de priorizar este tipo de transporte, sobre todo polas características, ¿no?, dos concellos de población envellecida, para e tamén para a xente nova e a xente que vai a traballar, e, bueno, se chegou incluso a priorizar e pedir unha Xuntanza urxente coa conselleira de Infraestructuras, non sei en que quedou. Si comentar que a semana pasada volveu a haber outra vez 2 incidencias coa eliminación de 2 liñas e, de feito, tiveron que habilitar as pasaxeiras e pasaxeiros en taxis. Entón, un pouco as preguntas, bueno, van por aí, non? Porque si vai a apostar o goberno da Xunta pola defensa deste transporte, non, desta liña, que, bueno, un pouco particular, e se vai instar a Fomento, non, a mellorar esta rede, non, que vai o que circula pola, digamos, a parte galega, e despois, bueno, tamén o que ten que ver con modificación dos horarios, porque moitas veces fai imposible pois o uso deste transporte, non? Hai moita xente que non ten outra opción. E, bueno, e despois a outra sería un pouco que o mantemento da propia infraestructura, porque está, bueno, deixado o desleixo do goberno. Moitas grazas. Gracias a vostedes, señora directora xeral. Turno de réplica para a autora da pregunta. Señora Fernández, ten vostede a palabra. Grazas, presidente. Bueno, sí, sei que a Xunta, no momento que FEBE, digamos, pasa a estar integrado dentro de Renfe, sí que marcou como prioridade que era un servicio público, e realmente, cando é un servicio público, non se pode mirar se hai unos beneficios. O que sí, parece que a liña, non sei si decir, bueno, nos últimos tempos, polas incidencias, me parece increíble, non? Que, de feito, que falte personal ou que non haxa prácticamente o que a propia máquina, non? Locomotora, porque non hai pezas, non? Ou non hai personal, pois técnico, para poder amañar isto. E máis parece que está un pouco como deixado para no verán, agora, non, que empezamos a campaña de verán do turismo, pois sí que incrementan o con outra serie de trens, pois facer unha visita turística, non? Para, sobre todo, para a xente que vende fora. Evidentemente, a paisaxe moi bucólica, se ninguén, se dos presentes non, bueno, non coñecen, si convido, pero, bueno, que hai unha población, de feito a comarca son 300.000 usuarios e usuarias potenciais, non, para usar isto. Despois, bueno, o que me falaba das frecuencias, evidentemente, sobre todo, xa lle digo, ten moitísimas frecuencias con Sansadurniño, que está 20 kilómetros, que o que máis ten, incluso moita xente usuaria de Narón, porque non hai outro tipo de opcións. E despois, outra cousa que é moi importante, non, que nunca se fixo unha aposta real, non, polo tren, bueno, polo tren en xeral en Galiza e polo tren de proximidade, cando os accesos das estacións sempre che deixan no centro de población, non, que para a usuaria e a usuario, non, que usa este tipo de tren, pois é moito máis cómodo, non, para a hora de para ir a estudiar ou non. E, de feito, incluso constatar, non, as curiosidades cando hai acontecementos que se dan unha vez no ano, non, como é o Festival Certa de Ortigueira, que a mediados de xullo, que se multiplica, pois non, ahora mismo non podría decir, pero pode andar sobre 50.000 persoas nunha vila pequeniña que non chega a 5.000, o número de trens habilitados que se fai e despois, bueno, que se cambia todo o servizo desa población, que tamén incluso se traen outros medios de transporte públicos para poder acceder a vila. Entón, para que vexamos a importancia que ten o transporte público e realmente, bueno, sí me parece ben que se aposte, pero eu non acabo de ver esa aposta ao 100%, non? Que teria que facer o goberno galego, sobre todo para perpetuar a poboación no medio rural, porque está desaparecendo. Moitas grazas. Gracias a vostedes, señora Fernández.